Moi bo día, querida xantiña de Polo Mundo Adiante e benvidas un día máis hasta a miña horta. Hoxe quero vos falar dun bichiño que posiblemente podamos ter algunha vez na nosa horta e que é o gurugullo, o gorgojo en castelán. E quería vos enseñar como reconocelo porque a mellor maneira de atallar un problema é conocelo e reconocelo para atallalo canto antes. Así que, se vos interesa... E vai vos a interesar, pasade hasta a horta. Aínda que estou aquí ao lado destas nentellas, destas tipo de xudías que se chaman as nentellas dos 5 anos ou dos 7 anos, pode atacar a calquera tipo de cereal. Da igual que estea así jardado, que estea seco, que estea fresco ou que estea transformado. Por exemplo, non sei, espaguetis ou macarróns. É un bicho bastante fácil de reconocer. É parecido a unha pequenísima cucaracha, porque mide só 2 ou 3 milímetros, é negro ou castaño escuro, e ten unha peculiaridade que é como un terceiro par de patas máis grande que as outras, e iso fai no andar como se fora de lado, como se estuvera coxo. Poden ter como varias generacións ao largo dunha temporada e son moi propensos a formar unha plaga na túa horta ou na túa despensa. A miña. Este bicho tamén pode evolucionar tanto na túa horta como no cultivo, como a donde os almacenes, e dá igual que a vaina sexa verde que estea seca, ou que os grans estean tiernos ou que estean desecados. Da igual, pode evolucionar en calquera sitio. Por iso pode chegar a ser unha plaga moi facilmente. Pode reproducirse en calquera sitio. Non é que teñas unha plaga na horta e que non a vayas a ter no almacén. Ou que leves os grans limpos, sin problema, da túa horta e despois, cando os vayas a almacenar, teñas o problema no almacén. Porque, como vos digo, é un bicho que se dá en calquera sitio. Dá igual que a vaina estea verde, que a vaina estea seca. En calquera momento, podeseche infectar o fruto, a vaina ou as sementes. Se tes o problema na túa horta, a larva, o sea, o bicho adulto, cando se é como un escarabajo, vai a poñer os seus ovos na vaina, o sea, por aquí, e meteos en dentro. Os ovos van a quedar aí hasta que se transforman en pequenas larvas e vanse a introducir en dentro da semente, neste caso, dunha nentella. Pero, bueno, pode ser calquera tipo de semente ou de cereal. Unha vez que está en dentro do gran, vai non empezar a comer todo por dentro. E despois sufre como un cambio, como unha transformación, parecido a unha mariposa, e convírtese outra vez en adulto. Sale para fora e volve a infectar o que teña alrededor. Se está nun almacén, vai a ser os outros grans do almacén, e se está na túa horta, vai a infectar outras vainas. Outra cousa que os fai moi propensos a seren unha plaga rapidamente é que teñen 4 estados na súa vida, non? Son ovo, larva, pupa e adulto. E en calquera das 4 fases da súa vida, en calquera, poden quedar aletargados. Aletargados non é hibernando, porque hibernar sería pasar o inverno de maneira que as túas constantes vitales fosen as mínimas, para non ter que comer, por exemplo, eso sería invernar. Pero aletargar é en calquera época do ano. E estes bichos, en calquera época do ano, en calquera fase da súa vida, poden quedar aletargados. Baixan as súas funcións vitales, sendo ovo, sendo larva, sendo pupa e sendo adulto, hasta que as condicións lle son favorables ou hasta que lle ven a época de que a comida está xa preparada. Por este motivo, pode soportar durante meses un ayuno inintermitente, o sea, pode estar sin comer durante meses porque está aletargado, está quieto, está como inmóvil, dormindo, descansando e esperando a que as condicións lle sean outra vez axeitadas. Unha cousa que lle incomoda moito é o frío. Por iso hai moita xente que di, eu meto as na nevera, as miñas fabas, nentellas ou favóns ou calquera gran que teñas para conservar, di, eu meto as na nevera e así non teño problema. O que está pasando aí é que ao metelos na nevera, como por debaixo de 8, 9, 10 grados, aletárganse, o sea, quedan latentes descansando,
E o que pasa é que mentras os tes na nevera, os bichos van a estar como dormindo. É claro que non teñen problema. Tan pronto como os sacas da nevera, telos que cociñar, porque senón reactívanse e terías aí o problema outra vez latente. Pasa o mismo, cando serras ao vacío, os grans hai nos que poñer a secar. Poñelos a secar non implica tampouco que quedes sin o problema, porque eles van a aletargarse. Non teñen humedad, nin para que as constantes vitales lle sean favorables, e aletárganse tamén. Entón hai moita xente que os pecha ao vacío, que está ben. Mentras estea cerrado ao vacío. Cando abras esa bolsa cerrada ao vacío, posiblemente, si xa teñen o problema, que o collan. Ou que abras a bolsa e que non tiñan o problema e tamén lle pode atacar. Quero dicir, ti aínda que limpes unhas lentellas do problema que tiñan, non quere dicir que non podas ter como novas infestacións. É como unha cadena que nunca ten fin. Tamén pode ser que non teñas ese problema na túa horta, nin na túa lacena ou donde jardes as fabas ou as lentellas ou calquera outra cousa que teña cereales e que lle poda atacar. Ao mellor non non tes ese problema, pero eso non impide ter a precaución, porque son tan produtivos que unha vez que o tes é complicado desfacerse deles, porque nunca sabes onde van a estar dormindo, descansando. Repito, é que, estou collendo isto porque é o que teño ahora mismo na horta, pero que lle atacan a calquera cereal. Entonces, cal sería a maneira de librarse destes bichos ou de tomar a precaución de que non che veñan a comer as túas lentellas? Mirade que cousa bonita. Violeta, grande. Estas son as lentellas as xudías dos 5 anos, dos 7 anos. Son interminables, só se plantan unha vez, porque despois rebrotan das súas propias raíces ano tras ano, como se fora unha cepa dunha viña. Existen varias maneiras de desfacerse deles. A primeira, que é a que menos eu recomendaría, é con desinfectantes, hai insecticidas que lle podes botar, pero, eu non o faría. A segunda sería primeiro debullalas e temos dúas maneiras. Mirade, é a mesma lentella, a mesma, pero esta é da vaina verde, que se poden coller igualmente, e a outra é da vaina que xa estaba seca. Das dúas formas se poderían almacenar, jardar, pero si é verde, esta fava está moi húmeda, digamos que ten moita humedad. Entón esta podemos jardar de outro xeito que non sea congelándoa, porque senón ao final vais a botar a perder. Calquera cousa que teña humedad ten como unha capacidade de manterse en bo estado, depois pudre. Entón, cal sería a maneira de conservalas así? Ou as congelas directamente ou as pos a secar hasta que te louren. Non existe unha palabra en castellano para definir telourar, e máis ben hai no que explicar. Telourar, en Galicia, é unha cousa que está tan seca, tan deshidratada, que fai un ruido. E telourar é máis ese ruido moi identificativo, porque é moi común as cousas que telouran. Poden telourar grans, como neste caso, que están secos, ou, por exemplo, podes telourar unha peza de roupa que tu vestes ao sol, que ao mellor ten un pouco de almidón ou así, almidón como presto, non? Para planchar. É que está tan seca que fai ruido, non? Cando colles unha prenda de roupa e fai... Iso é telourar. E as lentellas, para jardalas tamén secas, hai nas que poñer a telourar. Estas son as lentellas que teño deste ano, que xa as teño secas, e eu poñoas a secar no alfeixar dunha ventana. Tes que ter moita precaución, porque é como poñelas a mañán e sacalas á noite, durante ao mellor 15, 20 días ou un mes, porque non sempre fai o sol que debería facer. E se non fai sol, tamén as podes a poñer a telourar, a secar, a deshidratar, en máquinas especiales para deshidratar, ou cerca dunha fonte de calor, que pode ser, pois non sei, cerca da lareira ou cerca de un radiador, ou algo que dea calor que lles axude a perder a agua que teñen. O ruido ao que me refiero cando teloura algo é este.
E sabemos que as lentellas están listas para gardar, que están secas de abondo, cando en un puñado así delas eres capaz de meter a man e facendo así enterras. Se estuveran verdes, como neste caso, é imposible porque a humedad non as deixa resbalar ben. Entón, isto sería telourar. Mirade a diferencia de tamaño. O sea, esta é a mesma que esta. O que pasa que esta está deshidratada e esta ten toda a súa agua, pero merman á mitad, ou máis aínda da mitad. Outra peculiaridade deste tipo de fava de lentella é que cada ano polinízase unha planta ca outra. Mira que levo anos con ela, bueno, pois cada ano descubro como novos colores, porque se van como mesturando entre sí, vanse mezclando, e cada ano ten novos colores, por eso teño tanta variedad de colorido diferente. Entonces, como podemos tratar este problema se é que o temos na horta ou se o queremos prevenir? Xa falamos que desinfectantes hainos, pero eu non os recomendo porque é unha cousa que vas a comer despois. Se un desinfectante está tratando de que non haxa unha plaga, non deixa de ser un veneno que tamén o podes ingerir. Entón, desinfectantes mellor non. Meter na nevera é eficiente? Depende. Si só os gardas para despois sacar e facerse a comida, si, aguantanche unha temporada. Pero recordemos que por debaixo da temperatura que ten a nevera, que poden ser 4 ou 5 grados, ou sea, por debaixo de 10 grados, o que conseguimos é que se aletargen, non que morran. Entón, a nevera é eficiente se só as queres gardar unha temporada para despois consumir directamente. Envasar ao vacío é efectivo? É efectivo mentre estean cerrados ao vacío, porque o que fan é aletargarse, o sea, non lle son as condicións óptimas para seguir a súa vida, e o que fan é quedar a dormir, dá igual que sean larvas, pupas, adultos ou ovos, van a quedar aletargados, dormindo, descansando. Así que cerrar ao vacío é eficiente para que non sigan o seu desarrollo, pero non os mata. Aplicarlle calor valería? Pois sí, tamén os mataría. Podería ser no forno con pouquísima temperatura, que a portiña aberta, ou podería ser meténdose en agua fervendo un pouco, un minuto. Tamén podería ser, pero non deixa de ser un sistema como para unha temporada, porque despois de fervelas, teríalas que gardar no congelador igualmente, porque unha cousa que está fervida, está media cociñada, e non valería para almacenar. E aquí teño que facer un pequeno inciso porque se me acordou agora e non o grabín, é que hai moita xente que me dixo que ela agardaba con unhas follas de loureiro ou con calquera outro tipo de planta e que as gardaban almacenadas e que non tiñan problema. Créedeme que se non tes o problema é porque xa non o tiñas, porque as follas de loureiro ou calquera outra erva aromática que consideres que é boa, non fai nada, o sea, non vai evitar que o jurujullo siga avante. Si o tes, as follas non o van a evitar, e se non o tes, as follas non lle van a aportar nada. A mellor forma, se é que tes o problema ou se queres, por exemplo, evitalo porque algún bicho vistes en algunha ocasión na túa casa, o mellor é congelar. Eu primeiro secoas e despois congeloas, a non ser que teña moita produción durante o verán, que as teña que quitar tamén en verde, que tamén as congelo en verde. En ese caso, cando as saco do congelador en verde, xa son directamente para botar á tarteira. E se as saco, cando as metín xa secas, o que hai que poñer é a hidratalas, como se foran, non sei, pois os garbanzos, as lentejas, hai nas que poñer a hidratar durante polo menos 30 horas, un día e medio ou 2 días, poñelas a hidratar, porque están tan secas que costaríalle cociñarse se non as hidratas antes. Bueno, sería imposible cociñar unha cousa deshidratada, porque acabaría hinchando máis o de dentro que o da fora e reventarían, o sea, farías unha cañeira. E se che fai falta o sitio no congelador porque tes moitas, unha vez que botaron congeladas polo menos un par de meses, home, un mes tamén se lle chega, pero se te queres asegurar ben, un par de meses, e despois sácalas, e de que estean descongeladas, e cando as podes gardar, pois ao vacío, en cacharros de cristal con unha tapa ben pechada, ou en bolsiñas para podelas conservar durante tempo sin que haga unha nova infestación. Unha pregunta moi común e moi habitual é se congelas as lentellas despois valen para plantar, van a nacer? E a resposta é que sí, o germen non se vai a dañar, a non ser que sexa
unha nentella que está moi verde e o germen ao congelalo que se dilate. Pero se a semente a secas primeiro e despois a congelas, a semente non vai a ter problema ningún despois en plantala e que germine. Explícome. Esta está verde, o sea, ten non sei que porcentaje de agua, pero polo menos un 50% é humedad, é agua. Entón, o germen que fai que a semente despois vala para nacer, tamén contén agua. E xa sabedes que cando congelas unha cousa con agua, aumenta o seu volumen. O aumentar o volumen o que fai é resquebrajar o germen e a nentella tamén por dentro. Queda como cortada, porque ao aumentar o volumen, a agua fai como se foran cuchillos e pode romper o germen, posiblemente non vala para nacer. Pero no caso das que xa están secas, o germen non vai a sufrir daño ningún porque está tan seca que non ten agua que vaya a expandirse nin a dañar o germen. Así que así non valen para plantar e así sí. Que pode ser que tamén, aínda que estea verde, que non lle pase mal ao germen, pero corres o riesgo de que sí. Así que se as queres gardar para sementar, primeiro telas que secar antes de congelar. Saleume un pareao. Si a queres gardar para sementar, tela que secar antes de congelar. Dios, que buenas son. Hola, mami. E outra cousiña moi importante, cando xa teñen os furados asea, ti cando ves as nentellas todas con furadiños é moi evidente que tes un problema de jurujullo. Eu o que faría sería tiralas, pero pode haber xente que me diga, pero esas valen para nacer. Si, hola mami, outra vez. Valen para nacer? Posiblemente si, valen para nacer. Por que? Porque o único que vale para que a nentella germine é un pequeno germen. É como cando abres un allo pola mitad e ves un pequeniño como grande arroz en dentro da semente. Pois iso é o germen, e iso é o que vai a facer que nasça unha nova planta. Pode ser que o jurujullo, cando comeu a nentella, lle tocase o germen e que o comera, entonces non vai a nacer, pero pode ser que comera toda a nentella menos o germen. Entón, a pregunta, se teñen xa buretiños, valen para plantar, para nacer? Sí, a resposta é que sí, que valen para plantar. Pero ti pensa, o que che dixen todo, non? Que poden quedar aletargados en calquera estado da súa etapa de vida. En calquera etapa da vida poden quedar a descansar, a dormir, a esperar a que as condicións sean boas como para empezar a revivir outra vez. Entón, ti colles un puñado de nentellas, pavas, non sei, xudías, garbanzos, calquera cousa que teña jurujullo, e colles e seméntalo. Que estás sementando realmente? Ti sabes se en esas nentellas aínda hai jurujullos adultos comendo en dentro? Non o sabes, podes estar sementando jurujullos xa adultos. E tampouco sabemos se dentro desas nentellas algún jurujullo dos adultos xa puxo ovos, co cal estarías sementando tamén ovos de jurujullo. Así que a miña recomendación é que se encontras algún gran que teñas almacenado que teña buratiños, que tires todo. Que tires todo ou que o congeles durante 2 ou 3 meses que despois, non sei, non se me ocurre que facer con eles. Vou-vos a dicir unha cousa. O jurujullo non é venenoso. O sea, se o comemos non nos pasaría nada. Pero é unha cuestión cultural de gastronomía. Porque eu sei que hai países no mundo que teñen tanto nos cereales almacenados que deixaron de facerlle caso e tómano como unha parte do plato. O sea, hai países no mundo que cando cociñan arroz, por exemplo, poden ter no plato casi tanto jurujullo como arroz e tampouco lles implica ningún problema, cómeno igual. Non é venenoso, pero claro, a nós danos un pouco de repelús porque temos como outra cultura, non? Outra maneira de comer. Eu, desde logo, non comería jurujullo. Ou teria que ter moita fame para ter que comelo. Pero, bueno, que sepades que daño non vos vai a facer, pero é que se pode comer. Proteína. E por hoxe nada máis, miña querida xentiña. Solo quería darvos a conocer este bicho porque canto mellor se conoce o enemigo, antes o podemos atallar e podemos prevenir infestación na nosa horta que non son nada deseables. E quería agradecer ali tamén a miña nai que está escondida ali detrás dos puerros. Mami, se estamos vendo.
Vedela, que a prova aguantou con toda a paciencia mentre estuve grabando o vídeo e pasaba por detrás de min dixen, ai, estás aí, ainda non acabastes de gravar. Que che vimos de todas as veces, mami? Non sei, pero non quero molestar. Non me molestas nada, muller, ti non molestas. Vale. Pois nada, miña querida xentiña, como vos digo sempre, ojo visor, hai que estar sempre vigilando e coidádevos, portádevos ben e sede sempre felices. Ai, que ben.